¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía Vs, lunes 30 de enero. Francisco Jorquera, moi boa noite. Antes de nada, noraboa. Este fin de semana era elexido nesa Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego candidato desta formación á presidencia da Xunta. Como interioriza esa nova responsabilidade? Bueno, pois valga a redundancia, con moita responsabilidade. Por unha banda, agradezo moito os militantes do Bloque Nacionalista Galego a confianza que depositan en min, e como dixen na propia Asamblea Nacional, pois o que me comprometo é a corresponder a esa confianza con humildade, asumindo plenamente a responsabilidade que me asignan, facendo ademais unha asunción desde unha perspectiva de total e absoluto compromiso co proxecto político que o BNG representa, e procurando ser útil ao BNG, pero sobre todo ser útil a Galiza no desenvolvemento desta función. Bueno, foi unha asamblea particular, con moitas cousas que tenemos oportunidade de comentar no transcurso desta entrevista. En que distinto o Bloque Nacionalista Galego do venres o Bloque Nacionalista Galego de hoxe luns? Bueno, pois a principal diferencia radica en que houve un proceso no que creo que ninguén pode discutir o seu carácter profundamente democrático, no que se puido constatar que o Bloque Nacionalista Galego é unha organización con unha extraordinaria vitalidade interna, que conta cunha militancia enormemente implicada na vida organizativa do BNG, comprometida co futuro da nosa organización política. Houve un proceso de debate, como en todo proceso de debate, é lóxico, é lexítimo e é bo que se formulen distintas propostas e que esas propostas vayan acompañadas tamén de propostas de persoas para representar públicamente o BNG. Eu estou total e absolutamente convencido que unha organización desas características, con esa vitalidade democrática, unha vez que a militancia toma libremente decisións, é unha organización que sae fortalecida para encarar os retos tan importantes que ten por diante. Bueno, pois imos recordar algunhas das cousas fundamentais que polo menos cara fora se viviron nesta intensa fin de semana que viviu o Bloque Nacionalista Galego nesta Asamblea Nacional. Imos ver. A militancia, base esencial do BNG dende a súa fundación en 1982, falou esta fin de semana asamblearia e deixou tras de sí un bloque dividido en dous. Lonxe da abundancia de siglas que sosteñen o Bloque Nacionalista Galego, o futuro está agora en mans da sempre hexemónica UPG e da coalición de Irmandiños e Máis Galiza. Saímos sin vencedores nin vencidos. Porque a nova executiva inclúe a representantes das dúas opcións a partes iguais. Está claro que hai un empate técnico. Será o representante de Movemento Galego o Socialismo quen incline a balanza na toma de decisións, porque as liñas mestras seguen a ser as de sempre. Soberanía, democracia e traballo. E as preocupacións as mesmas, o idioma, a cultura, as clases populares e os sectores estratégicos de Galicia. Son algúns dos asuntos que Francisco Jorquera leva dende xa na súa axenda de candidato á Xunta. Só pode representar a alternativa quen cree firmemente no autogoberno, nas capacidades do pobo galego, e quen cree que o pobo galego ten que ter o pleno dereito a decidir. Francisco Jorquera, membro fundador do BNG, é sobre todo un home de partido e o seu é Unión do Pobo Galego. No 2008, cando chegou ao Congreso e sustituiu a Francisco Rodríguez, comenzou a súa proxección pública, unha proxección que se consolidou ao impoñerse o seu rival Carlos Aymerich como candidato a presidir o goberno galego. Unha derrota que fixo que Aymerich se puxese a disposición do partido. Cumprín unha etapa que hai outros compañeiros e hai outra xente que teñen que protagonizar a etapa seguinte. Pero polo de agora parece que haberá boa sintonía entre uns e outros. Só o tempo dirá se é posible o entendemento entre estes dous bloques, o que está fronte dende sempre e o que aspiraba a un BNG distinto. Bueno, as lecturas que se están facendo, polo menos dende fora, esa existencia de dous bloques que están representados nesa nova executiva. Hai dous bloques? Non, hai un único bloque, outra cousa é que somos unha organización plural, unha organización diversa. Eso forma parte da propia natureza fundacional do Bloque Nacionalista Galego, dado que o resultado da confluencia de organizacións nacionalistas de distinto signo, en calquer caso, que a Asamblea Nacional permitiu constatar é que entre as distintas propostas que se presentaron á Asamblea houve un grau de respaldo moi semellante, inda que a Asamblea tomou decisións e esas decisións pois todos as temos que respetar. Polo tanto, creo que a lectura que cabe facer é que
non é posible construir o futuro do BNG desde a exclusión de ningunha das partes do BNG. Todas as partes que constitúen o Bloque Nacionalista Galego enriquecen a nosa organización, fan aportacións positivas e son partes consustanciais a mesma e, polo tanto, todas teñen que sentirse copartícipes e corresponsáveis do goberno do BNG e da construción do futuro do BNG. E estou total e absolutamente convencido de que esa vai ser a interpretación que vamos a facer todos. Bueno, vostedes representan nesta ocasión a candidatura gañadoras. Como xa todos sabemos, había outra candidatura que representaban Xosé Manuel Beiras e Carlos Aymerich. Este positivismo co que está falando vostede, lle consta que o comparte a candidatura perdedora? Bueno, eu veño de participar hoxe mesmo na reunión constitutiva da Executiva Nacional do BNG, da nova Executiva, da Executiva resultante dos resultados da Asamblea de onte, e constatei unha actitude positiva por parte de todos os integrantes da Executiva e, polo tanto, estou total e absolutamente convencido que no día a día, na práctica diaria, isto ímolo consolidar. Todo este proceso previo á Asamblea, que foi moi público, ademais, con declaracións que compartimos todos os galegos, unha cousa que non adoitaba ser moi frecuente dentro do Bloque Nacionalista Galego, provocou moitas feridas. Hai moita xente ferida como consecuencia do que sucedeu nestas semanas. Se houvese persoas feridas, creo que todos temos que ter a atitude de facer o posible para que esas feridas suturen. En calquer caso, eu creo que nesta Asamblea Nacional non houve confrontos persoais, o que houve foron distintas aportacións, distintas visións sobre cal debía de ser a orientación política do BNG nos vindeiros anos, sobre que liña política había que apostar, sobre que adecuacións organizativas había que introducir, e en virtude disto tamén distintas propostas sobre que persoas se consideraba que debían de representar públicamente o BNG. Non observei no debate interno desde logo ningún ataque persoal, ao contrario, creo que foi unha asamblea enormemente viva, enormemente participativa, pero no que se constatou que temos unha afiliación moi madura, no que houve un extraordinario respeto e unha actitude de corresponsabilidade por parte de toda a afiliación do BNG. Por lo tanto, de haber feridas, pois desde logo creo que todos temos que facer un esforzo para que suturen rapidamente, porque no BNG todos temos cabida. Cal era a principal diferencia entre as dúas candidaturas? Non sei se ideolóxica, incluso. Se tivera que explicar a unha persoa que non está no meollo, no cogollo do debate político, cal era a principal diferencia entre a súa candidatura e a outra? Eu prefiro non caracterizar as outras propostas. Eu prefiro falar sempre en positivo. E cando expliquei por que aceitaba ser proposto por moitos militantes do BNG para que a Asamblea Nacional do BNG considerase se era unha persoa adecuada para ser o candidato a presidencia da Xunta do BNG, pois dicen que eu apostaba por un bloque nacionalista galego cun perfil nacionalista e de esquerda claro, por un BNG que aspirase a ser unha forza política alternativa ás políticas practicadas tanto polo Partido Popular como polo Partido Socialista, pero tamén ser unha forza política alternativa nos comportamentos, na maneira de entender a política, de relacionarse ca sociedade, ser unha forza que preste moita atención o traballo na base da sociedade, eso hai que conxugalo sempre co que o concurso, os procesos electorais e o traballo institucional, e que apostaba por un bloque nacionalista galego cun modelo organizativo democrático, plural, participativo, e onde todos nos vinculemos aos acordos democráticamente adoptados pola militancia. Pero en calquer caso, e se me permite que complemente máis a resposta, até onte había distintas propostas para que a afiliación do BNG debatise e decidise libremente. Hoxe hai única proposta, ao que decidiu democráticamente a afiliación do BNG na asamblea que concluiu onte. E creo que todos nos temos que vincular eses acordos desde a vontade clara de facer un esforzo de integración para que todo o mundo se sinta plenamente copartícipe e corresponsable do futuro do Bloque Nacionalista. Claro, falaba de que unha forza de esquerdas, e isto parece que pode resultar unha evidencia para moita xente, pero non é menos certo que no pasado discutiuse esta posibilidade de que o Bloque tivera un espectro político máis amplo que incluirá xente que non era exactamente de esquerdas. Toda a xente que está hoxe no Bloque de esquerdas? Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego, desde a súa fundación até hoxe, se examinamos os seus principios políticos fundacionais, se examinamos os distintos documentos aprobados nas sucesivas asambleas nacionais, se examinamos os contidos dos seus programas electorais, entra dentro do que comúnmente se caracteriza como unha forza claramente de esquerdas identificada cos intereses das clases populares.
O BNG ten que apostar a ser unha forza política que consiga o apoio da maioría da sociedade, polo tanto, hai que contar a hora de impulsar o noso proxecto político ca maioría da sociedade, pero creo que iso é posible sin renunciar aos nosos principios políticos, sin renunciar en absoluto a nosa condición dunha forza nacionalista e de esquerdas. Que vai facer para rachar un pouco esa tendencia que nas últimas convocatorias electorais levan ao Bloque a ir perdendo apoios da cidadanía dun xeito casi sistemático? Cal é a solución para enderezar o rumbo? En primeiro lugar, non me compete a min en exclusiva facelo, ten que ser un esforzo colectivo do conxunto dos militantes do BNG. En primeiro lugar, creo que é imprescindível que teñamos unha maneira de dirixirnos á sociedade que contribúa a restaurar a confianza que persoas que en anteriores etapas votaban ao Bloque Nacionalista Galego perderon a súa confianza nos últimos anos. E para iso é imprescindible restaurar unha imaxe de unidade cara fora. Por que se perdeu a eses votantes? Pois, en primeiro lugar, porque quizás proxectamos unha imaxe cara fora de división que compre correxir. Creo que nunha organización política é bo que exista pluralidade, que exista diversidade, que exista contraste democrático, que aconteza o que aconteceu este fin de semana, que desde o meu punto de vista é exemplar. Hai moi poucas forzas políticas no mundo que poidan presumir de que se reúnen 5.000 persoas para votar libremente de cara a adoptar... Algún pensa que é unha tolería eso tamén, de cara a adoptar decisións que afectan o futuro dunha organización política. Creo que é unha demostración de transparencia, de vitalidade democrática que precisamente é o que demandan moitos sectores da sociedade que denuncian un funcionamento das forzas políticas enormemente pechado, incluso oligárquico, pouco participativo. Creo que estamos demostrando outra maneira de facer política con ese proceder. Que ocorre? Que unha vez tomadas as decisións, unha vez que haxa un esforzo por parte de todos de crear no Bloque Nacionalista Galego un clima que permita que todos se sintan copartícipes e corresponsables, temos que actuar ante a sociedade como única voz, vinculándonos todos ás decisións políticas tomadas. Esa é unha condición necesaria para recuperar esa confianza. Outra condición necesaria é facer un traballo máis intenso de contacto ca sociedade, para que a sociedade perciba que estamos claramente implicados e comprometidos cos seus problemas e que as alternativas que nos ofrecemos son as alternativas máis acaídas para resolver os problemas que teñen amplios sectores da sociedade. E creo que é perfectamente conxugable en política ter un discurso político claro, ter un discurso político diferenciado, ter un discurso político que aborde as causas reais que provocan os problemas con, ao mesmo tempo, ser dialogante, ser flexible, explicar as cousas en términos pedagóxicos, didácticos, que toda a sociedade poida entender e poida asumir. Facendo un repaso de como está a situación do país, preparando a entrevista, se me viña a mente o que está pasando nos últimos tempos. A naval esmorecendo, segundo algúns dun xeito definitivo, o eólico suspendido, o agro en retirada, o sistema financeiro galego desmantelado. Hai motivos para ser optimista como galego? A mí no que se me ocurre, se me permite un pouco a broma, é un comentario. Vostede está facendo unha descripción da situación en Galiza que creo que se corresponde total e absolutamente coa realidade, e moitas veces esas análisis postas en boca do BNG son tildadas de catastrofistas. Creo que Galiza estamos vivindo unha crise económica moi profunda, pero a crise económica non afecta a todos por igual, nin no social, nin no territorial. E en Galiza estamos vivindo algo total e absolutamente dramático, que boa parte do aparello económico básico para que Galiza poida construir o progreso colectivo dos galegos e galegas a partir do aproveitamento das súas capacidades e potencialidades, boa parte dese aparello económico está en proceso de desmantelamento. E non hai ningún país que teña futuro, non hai ninguna sociedade que poida construir o seu benestar se renuncia a ter unha economía propia, se renuncia a ter sectores económicos que en Galiza son básicos para a xeración de riqueza e de emprego. Polo tanto, a crise non ataca a todos por igual, nin no social, nin no territorial. E para revertir esa situación é imprescindible que en Galiza reforcemos os mecanismos que
temos colectivamente para gobernarnos a nós mesmos, para poder influir na planificación da nosa economía, de cara a revertir esa tendencia e de cara a diseñar un futuro para Galicia que se fundamente precisamente no aproveitamento intensivo do que son as nosas potencialidades económicas. Porque o que é o objetivo é que Galicia ten saber facer no campo da construcción naval, pero as nosas potencialidades nese campo vense cortadas por limitacións de carácter en grande medida político establecidos pola Unión Europea. Ten unha extraordinaria capacidade no campo das enerxías renovables, pero o desenvolvemento desas potencialidades vese limitado por decisións adoptadas polo goberno Feijóo e tamén por decisións como do goberno central que ven de suspender o sistema de primas a ese sector. En grande medida, o desenvolvemento de sectores básicos para a nosa economía está total e absolutamente condicionado por decisións políticas que non teñen en conta intereses vitais de Galicia. Bueno, falando un pouco desto, falaba da Unión Europea, sempre importante nun contexto como o noso, tendo en conta que formamos parte de España e últimamente dun xeito especial, tendo en conta a crisis económica, parece que Europa que está marcando as directrices da política económica. A UPG sempre foi moi crítica ca presencia de España e de Galicia na Unión Europea. Si tiveran a oportunidade neste instante, que non, xa sei que non se pode, pero se estiveran nas vosas mans, sairía Galicia da Unión Europea? O problema non é tanto eso, sino transformar esta Unión Europea e apostar por un modelo de construcción europea sobre bases total e absolutamente distintas. O Bloque Nacionalista Galego nunca discutiu que Galiza xeográficamente forma parte de Europa, pero que Europa non é simplemente unha realidade xeográfica, unha realidade económica, unha realidade política, e, polo tanto, é bo que os distintos povos europeos establezan marcos de cooperación. Cal é o problema? Que esta Unión Europea susténtase sobre uns piares claramente antidemocráticos, sobre o sometemento total e absoluto das institucións comunitarias, o ditado do gran capital financiero, é unha Europa, ademais, que non contempla realidades singulares como de povo sin Estado, o caso do povo galego, e é unha Europa donde as políticas neoliberais que están na xénese desta crise económica pouco menos que teñen carta de natureza constitucional. Por lo tanto, frente a ese modelo de Europa, nos entendemos que hai que avanzar na construción dunha Europa alternativa, dunha Europa que teña en conta a diversidade de povos que integran, dunha Europa realmente democrática, donde as institucións europeas emanen realmente da vontade dos cidadáns e exista capacidade de control democrático sobre o que deciden, a diferencia do que acontece ca actual Unión Europea, e dunha Unión Europea que poño fincapé na necesidade da cohesión social e da cohesión territorial entre todos os povos de Europa, en vez de pretender establecer a converxencia nuns parámetros que o único que fan é acentuar aínda máis as desigualdades territoriais e sociais existentes. E iso é posible desde Galicia, porque o discurso pode estar ben formado, pero é posible neste momento de dependencia tan absoluta desas políticas? Nós, como galegos, non podemos renunciar a aportar tamén desde Galiza unha visión de como de hacia onde ten que evoluir o Estado español, de hacia onde ten que evoluir Europa e hacia onde ten que evoluir o mundo. Eso é posible se en Galiza hai masa crítica suficiente para demandar un cambio desas características, se ao mesmo tempo hai en Escocia, se ao mesmo tempo hai en Dinamarca, se ao mesmo tempo hai en Italia, e podería seguir enumerando. O Bloque Nacionalista Galego é unha organización política que ten relación con multitude de organizacións políticas de distintos povos de Europa, pero nós desde Galiza non podemos claudicar tamén de aportar a nosa visión de hacia onde ten que evoluir o Estado español, Europa e o mundo. Esa relación que estaba facendo non aparecen nin en Cataluña, non aparecen nin en Cataluña nin en Euskadi. Usen eses exemplos como podría ter postos. Quería traer a colación isto porque nas últimas eleccións a presidencia do Goberno do Estado que se celebraron no pasado mes de novembro hubo un comportamento electoral particular no caso de Cataluña e de Euskadi que non foi o caso de Galicia. Galicia comportouse electoralmente dun xeito moi parecido ao resto do Estado. A miña pregunta é, ese plantexamento que vostede está facendo ten eco na sociedade galega ou realmente está un pouco clamando no deserto, tendo en conta como votan os galegos? Bueno, en calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego que o move ante todo é responder ao que entendemos que son necesidades obxectivas. Eu invitaría a todo o mundo que nos está vendo, que nos está escoitando, a que repase que análisis facía o Bloque Nacionalista Galego no seu momento, cando se aprobou o Tratado de Maastricht, ou por non remontarnos a tempos tan lonxanos,
que advertencias facía o Bloque Nacionalista Galego cando se apostou por un modelo de unidade monetaria que significaba, entre outras cousas, transferir as políticas monetarias a unha institución que se escapa de todo control democrático como é o Banco Central Europeo e dando as políticas a dita gran banca, a dita o capital financiero, ou que repase as análises que fixo o BNG cando advertiu de que a que modelo de Europa conducía o Tratado Constitucional Europeo, e eu creo que a grande maioría dos cidadáns galegos poderán constatar que o que advertía o Bloque Nacionalista Galego os feitos están demostrando que era total e absolutamente certo. A hora de votar non se reflexou eso, moitas veces tamén hai que ter a valentía de ter visión máis a longo prazo, de non pensar única e exclusivamente naquelo que pode ser máis cómodo, máis fácil de defender, tendo en conta un clima existente nun determinado momento, e non renunciar a defender cuestións que se consideran básicas para defender os intereses da maioría da sociedade, para defender os intereses de Galiza, porque logo os feitos acaban constatando de que o que se advertía é total e absolutamente certo. Creo que unha forza política que ten unha vontade non simplemente de xestionar o existente, sino de transformar, de evoluir cara a outro modelo social, cara a outro modelo económico, cara a unha democracia moito máis real, moito máis participativa, pois ten que ter a valentía tamén en determinados contextos de decir cuestións que se aparten do pensamento dominante, por moito que algúns tilden de raro se pretenda presentar as nosas posicións políticas como exóticas. E, sinceramente, creo que moitas das análises que fixo o Bloque Nacionalista Galego de como se estaba construindo Europa e hacia onde conducía este proceso de integración europea, así encaminado, así dirixido, se están constatando como total e absolutamente certeiras, como total e absolutamente reais. Bueno, decíamos que esta tarde celebrouse esa primeira executiva do Bloque Nacionalista Galego cos novos membros que saíron da Asamblea. Ao rematar esta reunión tivemos a oportunidade de falar con, en este caso, Guillerme Vázquez, con Xosé Manuel Beiras e con Carlos Aymerich, que decían isto. Todos e todas nós, efectivamente, debemos respetar a decisión colectiva, libre, mayoritaria, democrática da afiliación. Eu creo que a Asamblea finalizou e agora somos Bloque Nacionalista Galego, nada máis que Bloque Nacionalista Galego. Se nós queremos estar dentro, se non estaríamos aquí, pero que vai depender das condicións de habitabilidade do espacio, non? E, polo tanto, eu concretamente dixen con toda claridade que tiña que empezarse un desarme, claro, que non se podía continuar coas actitudes que deron lugar a que tanta xente se sentise ferida. Non estábamos por guerrear, que tuvemos paciencia revolucionaria, incluso de non entrar ao trapo de provocacións. Eso sí, non imos participar na dirección de ningunha película de suspense de Hitchcock, eso non. Bueno, a parte das declaracións faltaban as de Carlos Aymerich. Escoitando a Xosé Manuel Beiras, parece que o discurso non é exactamente o que mantén vostede, nese sentido de falar de ese novo bloque que parte da Asamblea. Parece que hai cousas pendentes aínda. Bueno, vamos a ver, o que é evidente que nesta Asamblea se constataron diferencias, as diferencias non se resolven dun día para outro, pero houve unhas decisións, todos temos que vincularnos ás mesmas. Logo, Xosé Manuel Beiras fala de que a súa vontade é permanecer no BNG, e permanecer no BNG corresponsabilizándose. Fala de que é necesario corrixir algunhas actitudes. Sí, bueno, fala de feridas e de paciencia revolucionaria e de provocacións, tamén fala deso, non? Creo que fala de que é necesario corrixir algunhas actitudes. Creo que todos faríamos ben si asumísemos que todos temos que corrixir actitudes, se non aplicásemos o vello dito de ver nada máis que a palla no ollo alleo, cando un ten tamén unha palla no ollo propio, non vou decir unha viga, polo tanto todos deberíamos de instalarnos nesa disposición a corrixir determinadas actitudes e crear un clima de convivencia no BNG máis fraternal, sobre a base de respetar plenamente a pluralidade e a diversidade interna, concebir o BNG como unha forza política na que todos temos que ser copartícipes e respetar os acordos adoptados pola Asamblea Nacional. Eu creo que hai piares suficientes para asegurar un BNG unido e forte para o futuro. Francisco Jorquera vai ser o terceiro candidato que presenta o Bloque Nacionalista Galega a presidencia da Xunta. O primeiro foi Xosé Manuel Beiras, o segundo foi Anxo Quintano e o terceiro é vostede. Me gustaría que fixera un pequeno comentario sobre cada un dos seus antecesores, do que supuso para o Bloque, o que lle aportou o Bloque no momento no que lles tocou. Xosé Manuel Beiras, empezando. Bueno, Xosé Manuel Beiras foi unha persoa fundamental no proceso de fundación do BNG e protagonizou unha etapa
que creo que é unha etapa na historia do BNG que todos valoramos moi positivamente, con Xosé Manuel Beiras como cabeza de cartel e como portavoz nacional do BNG, aínda que eso fose froito do traballo e do esforzo de todos, pero o papel protagonista de Xosé Manuel Beiras creo que é indiscutible. O Bloque Nacionalista Galego acadou as máximas cotas de apoio electoral e, polo tanto, creo que Xosé Manuel Beiras, nese sentido, a historia viva do BNG e a súa aportación política, a evolución histórica do Bloque Nacionalista Galego, ninguén a pode discutir. Historia, non futuro. Pero eu falo da historia como un proceso dinámico, que teño a deformación de que son licenciado en Xeografía e Historia, de que nunca cheguei a exercer, e, polo tanto, a historia seguimosla construindo hoxe, seguimosla construindo todos os días. Pero como vostede me preguntaba sobre o que representou Xosé Manuel Beiras como portavoz nacional, e foi portavoz nacional no pasado, non é portavoz nacional hoxe, por eso me remití a eses tempos, por moito que entendo que sigue podendo desempeñar un papel moi positivo no BNG de hoxe. E Anxo Quintana, pois, exemplifica, ante todo, pois unha etapa de historia do BNG na que, por primeira vez, o BNG asumiu responsabilidades de goberno na Xunta de Galiza. Creo que o balance da actuación do BNG durante o tempo que estivo no goberno, compartindo o goberno co Partido Socialista, foi moi positivo, por moito que se cometeran erros dos que haxa que sacar tamén leccións de cara ao futuro. E, polo tanto, tamén unha persoa que me merece o máximo respeto. Bueno, queríamos facer unha pequena incursión nas redes sociais porque nos consta que os militantes, os seguidores, os votantes do Bloque Nacionalista Galego son especialmente activos neste tipo de redes. Estivo a nosa compañeira Marina Chiavegato buceando un pouco polas redes para ver cales eran os comentarios que lles está producindo a xente o que aconteceu en Compostela esta fin de semana. Marina, moi boa noite. Hola, Fernanda, buenas noches. De que se está falando do Bloque Nacionalista Galego en concreto nas redes? Hola, Fernanda. Pues yo creo que si estamos hablando del Bloque Nacionalista Galego y de las redes sociales, lo primero que hay que hacer es hablar del tuit que publicó hace solo unas horas el Bloque, en el que dice que todos tenemos que respetar la decisión colectiva, libre y mayoritaria de la militancia. El Bloque es solo uno y no dos. En Twitter leemos ese comentario y muchos otros en el que se habla de la unidad del partido. Pero por otro lado hay otra gente, como por ejemplo Martín, que cree que las dos partes valdrían más por separado que juntas. Y nos vamos de Twitter, nos vamos ahora a la web de La Voz de Galicia, donde también hemos abierto la ventana para que nuestros internautas puedan opinar sobre el Bloque Nacionalista Gallego. Por ejemplo, Alberto García dice que lo mejor que tiene que hacer Beiras es marcharse del BNG, porque la UPG no lo va a hacer, ellos juntos no pueden convivir, así que lo mejor que podría hacer Beiras sería formar un partido propio. Muchos mensajes de apoyo a Beiras, pero también mensajes como por ejemplo el de Manuel, que dice que está un poco desencantado con el Bloque Nacionalista Gallego por no haber entendido que este era un momento de cambio, un momento de conseguir caras nuevas y darle algo de aire fresco al Bloque Nacionalista Gallego en esta asamblea. Como no lo han hecho, Manuel dice que no les va a votar en las siguientes elecciones. Por ejemplo, Rubi también habla de un proceso de desintegración del bloque. Dice que se desintegrará ahora o entonces, si no lo hace ahora, lo hará en las siguientes elecciones. Y pregunta, ¿quién cree de verdad que Guillermo y Jorquera van a conseguir buenos resultados? Sobre eso, sobre la asamblea que se celebró el sábado, hemos puesto una pregunta en la web de La Voz de Galicia. Hemos preguntado, ¿sale reforzado el BNG de esta asamblea? Por ahora hay casi 1000 votos y el 65% de los internautas creen que no sale reforzado. Pois moitísimas gracias, Marina. Non pretendíamos ser maleducados con os invitados desta noite, en absoluto, de verdad que non están filtrados nun sentido, pero o que se respira nas redes, ou nunha parte das redes, probablemente na página do Bloque se xan outro tono os mensaxes, pero hai unha certa frustración co que aconteceu na Asamblea desta fin de semana. O que se respira son diversidade de opinións e en calquer caso nas redes sociais hai comentarios tan multitudinarios, tan diversos e tan amplios que cada un pode facer a escolla que estime pertinente. Hai escasamente media hora antes de entrar neste programa me informaron de que había un periódico que fixera un inquérito e o 60% dos eleitores, inde que me causa rubor falar de mí mesmo, consideraba que o BNG fixera moi boa elección escolléndome a min por poñer un exemplo como candidato á presidencia da Xunta. Pero en calquer caso, a militancia do BNG
tivo a oportunidade de debatir en profundidade, de escoller libremente. Estou total e absolutamente convencido que eses 4.500 militantes que onte participaron nas votacións fixérono todos a hora de escoller pensando no mellor para o Bloque Nacionalista Galego, e a decisión foi a que foi. Bueno, non queríamos deixar de ver a oportunidade de que este connosco Francisco Jorquera, candidato do Bloque Nacionalista Galego á presidencia da Xunta, para comentar con él unha das noticias do día. Comentábamolo antes de entrar aquí en plató, que foi ese desliz de Mariano Rajoy nesa cumbre europeana que participa por primeira vez como presidente do goberno. Nesa cumbre, diante do seu colega finlandés, Rajoy decía isto. La laboral me va a costar unha huelga en general, unha convocatoria extraña por parte do presidente do goberno. Normalmente son os sindicatos os que avisan deste tipo de cousas. Como está facendo Rajoy? Vamos a ver, eu creo que isto, por moito que se trate dunha indiscreción, eu non sabía que había micros, non deixe de ser moi exemplificante da atitude que teñen os gobernantes españois ante a Unión Europea. Mentres de cara a política interna pretenden dar imaxe de que buscan o consenso social, que buscan o concurso de todos os axentes sociais, empresarios e sindicatos para chegar a acordos, logo resulta que cara fora xa se presulga que vai haber unha folga xeral. Eso quere dicir que non acredita moito na posibilidade de que se poida producir un consenso cos axentes sociais, pero ademais presume deso para evidenciar ante outros gobernantes europeos de que está facendo as reformas duras que eses gobernantes europeos lle demandan. Eu, ante esteas destas, preguntaríame, un presidente do goberno que ten como primeira obriga atender as necesidades e os intereses da sociedade que representa, ou demostrar en outras instancias que é moi cumplidor cos deberes que estas lles encomendan. E que creo que situacións como estas son as que evidencian que a propia democracia está en crise, que é un concepto que algúns o están aplicando dunha maneira que o está poñendo en crise. Francisco Jorquera, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite e moita sorte no camiño que está por diante. Por certo, os plazos como son? De momento seguirá no Congreso, supoño, e cando se convoquen as eleccións... Sí, vou seguir sendo portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados até que se convoquen eleccións autonómicas. Que supoño que barallan que non se esgotará a legislatura polas informacións. Nos partimos da base de que as eleccións son unha vez esgotada a legislatura. Existe o rumor cada vez máis extendido de que se poden anticipar as eleccións, de que o señor Núñez Feijóo pode optar por disolver o Parlamento Galego e convocar eleccións anticipadas, pero en calquer caso, se o fai, terá que explicar por qué, tendo en conta que o Partido Popular ten maioría absoluta en Galiza, non hai ningún factor político que obrigue a non esgotar a legislatura, a non ser que admita que o seu propio goberno está perdendo impulso, ou que o Partido Popular en Galiza pode empezar a sufrir o desgaste dunhas políticas do goberno central que se van a revelar como enormemente duras, contraproducentes para a recuperación económica e que van a castigar a amplos sectores da sociedade e que ao mesmo tempo se van a constatar incumplimentos con Galiza. Sería a única explicación que explicase ese adianto electoral cando se goza dunha situación de maioría absoluta. Pois moitísimas grazas, Francisco Jorquera. Esperamos velo por aquí máis a miúdo. Moitas grazas, un saúdo. Bueno, imos a publicidade, xa regresamos con mesa da actualidade. Como decíamos antes, está cheísima de cousas. Esta noite incluído ese adianto electoral anunciado xa por Francisco Álvarez Cascos, que apenas leva 8 meses gobernando, pero que xa anunciou que vai convocar eleccións autonómicas outra vez coincidindo cas andaluzas. Despois da publicidade. 17 minutos sobre las 10 de la noche, continuamos en directo en Vía V. Domingo San Pedro, muy buenas noches. Hola, buenas noches. Xosé Luis Barreiro, muy boa noite. Boa noite, ¿qué tal? Rafael Cuña, muy boa noite. Boa noite. Y Adina Dumitru, muy buenas noches. Buenas noches. Bueno, seguro que nuestros contertulios de esta noche tienen una opinión muy formada de lo que sucedió este fin de semana con el Bloque Nacionalista Galego, pero antes de darles paso, vamos a completar el juego de ajedrez que hemos intentado construir, empezando con Francisco Jorquera, con el ambiente que se vivió en esa asamblea en la que, como decíamos, finalmente Francisco Jorquera fue elegido candidato del Bloque Nacionalista Galego a la presidencia de la Xunta.
O domingo comenzou con frío, imprescindible gorro e calor, sobre todo para quen como Xosé Manuel Beiras comenzaba o día desanimado. Pero veño para compensar. Coa tarde chegaban as primeiras novas. Francisco Jorquera era o candidato do BNG á Xunta e era necesaria unha segunda volta para elixir o portavoz nacional. Eran as derradeiras intervencións dos aspirantes. A porta pechada, menos mal que as paredes de Amio xogan nestes casos a favor dos xornalistas. Comenzaba a segunda votación, máis calor para Beiras que buscaba un pouco de paz. Ando nestas lerias en vez de dedicarme a ler. No exterior, centos de militantes agardaban un reconto que confirmou a Guillerme Vázquez como portavoz nacional, pero tamén o auxe de Máis Galiza e Irmandiños. Boas novas para un Beiras pletórico. Perdona, en todo caso, é que me gusta moito mirar para ela. Cun público entregado. Dentro atopábamos a Francisco Jorquera. Bicos e abrazos para o dúo gañador mirado de esguello por Aymerich. O aspirante a candidato a Xunta non lle faltaron as mostras de afecto nin o apoio dos rivais. Bueno, moito ánimo e mañá BNG. Se o dixera o candidato de Movemento Galego ao Socialismo. Eu creo que no BNG hai espacio para traballar para moita xente, para todos os que estamos aquí hoxe. Pero de todos os que están na executiva, será el quen teña a chave de moitas decisións. Bueno, Xosé Luis, eu non sei se efectivamente pensas que o de onte pechou algo ou non. Non, porque o proceso de transformación no que está necesariamente inmerso o Bloque non se fai en pouco tempo. Non se fai en pouco tempo, primeiro, porque o Bloque ten unha historia e hai que desanclarse dela. A historia do Bloque é unha izquierda moi radical. É unha parte importante dos documentos fundacionais e dos que aínda inspiran a organización do Bloque son aqueles. Non se len da mesma maneira, pero siguen sendo os mismos. E, por tanto, sempre dan a oportunidade a quen quere lelos á bella usanza, de lelos á bella usanza, porque están aí. Mentras eso non se transforme, estarán, e, por tanto, sempre hai quen pode interpretar desde dentro ou desde fora, con boa ou con mala intención, que o Bloque é un partido marxista de izquierdas, dominado pola UPG, e que o resto é unha pequena unhas organizacións minoritarias e divididas que funcionan nese entorno. A segunda, por tanto, aí hai que facer unha primeira transformación. A segunda transformación que hai que facer é a dos cuadros. Bueno, non é fácil ahora mismo pensar que a volta de persoas que teñen larguísima historia, como é o caso de Beiras, por moi brillante que sea esa historia, sean o fundamento dun futuro. É dicir, a hipótesis de que Beiras ganase non quitaba o Bloque de un impasse enorme. Por qué? Porque Beiras xa neste momento é un candidato que está nunha edad onde xa non se pode plantexar procesos de largo plazo. Hai unha enorme diferencia os que estuvemos en política, como pensan os novos a como pensan os vellos, sendo do mesmo partido, estando nos mesmos modelos educativos. E hai unha gran diferencia porque, cos mesmos datos, un fai proyeccións de largo plazo e os outros fan proyeccións de corto plazo. E iso dá situacións distintas. E terceiro, porque os partidos non traballan para si mesmos, que é un dos grandes problemas que ten neste momento o Bloque. Ten que buscar electorados que non lle son propios, ten que buscar os electorados que están máis alá dos que xa ten. Eso é un xogo entre militantes, pero despois hai unha mensaxe á sociedade que lle ten que decir que o Bloque é neste momento un partido que ten solucións modernas, solucións viables, que pode facer coalicións razonables dun lado ou do outro, que non está vencellado a ninguna cosa, e todo eso está empezando ahora mismo. E, por tanto, creo que temos unha larga evolución do Bloque e non con éxito garantizado, aínda que eu tampouco creo que o Bloque este en trance de romperse ni nada, pero creo que ten un largo camiño e non ten éxito garantizado. Xosé Luis dice que non cree que el Bloque este en trance de romperse, pero hoxe mesmo, despois desa executiva, as declaracións de Beiras, que é certo que sempre está amagando con ese desencontro, e do propio Aymerich, bueno, non era precisamente un discurso unitario co que acababa de suceder. Ti crees que realmente está neutralizado esa posibilidade de ruptura? Bueno, eu creo que agora mesmo a corto plazo sí, é dicir, alonxas un pouquiño esa posibilidade de excesión, digamos, de excisión, pero en masa, non? É dicir, eu penso que unha excisión simbólica máis que un goteo de baixas, que eso sí se vai a seguir producindo. A gran excisión sería a excisión de Beiras como un dos pais fundadores de toda a organización nacionalista. Eu creo que ese risco agora mesmo está disipado.
y bueno, haberá que ver como evolúe isto. A organización que dirixe Beiras, o Encontro Irmandiño Este, vai a ter tamén o Encontro Irmandiño Este vai a ter tamén, digamos, unha reunión para analizar o novo escenario, non? Pero en calquer caso, os irmandiños, entendendo así, estaban, digamos, no monte do bloque, non participaban nos órganos de dirección, e agora, cando menos, teñen 3 cadeiras na executiva. A situación para eles muda sustancialmente, entón eu creo que antes de tomar decisión algunha, van a intentar dentro, pois, poñer algunhas condicións, non? Para que isto poda cambiar. Bueno, en este lío destas últimas horas, cos movimentos que se estaban producindo no Bloque Nacionalista Galego, vai me permitir Rafa Cuña un atrevimento que é algo que o afecta directamente a él, porque hai un rumor por toda Galicia, me consta que hai moitos medios de comunicación que teñen chamado a xente que teóricamente forma parte de que movimento, Rafa? De que estamos falando? Esta era a pregunta que quedáramos de que non me ibas a facer. Exactamente, pero xa sabes que non te podes fiar de mí. Pois é un rumor que eu diría que é absurdo, que eu estou moi tranquilo onde estou e non teño moitas ganas de como decía Xosé Luis, de tirarme ao monte, non? O sea que non teño nada que decir sobre ese rumor porque é infundado, non? Como Rafa se educado, o rumor que hai é que había unha posibilidade de que se constituíra unha especie de partido nacionalista de centro no que estaría Rafa Cuña, estaría Teresa Taboas e se fala tamén de Xosé Manuel Pérez Bouza. Sí, pero eu como di sempre é moi ben Xosé Luis Barreiro, cando alguén me checa... Que incluso tedes nome xa, non? Sí, creo que había un nome por aí, pero digo, como é moi ben Xosé Luis Barreiro, cando me veña alguén a falar deste tipo de cousas, eu tamén lle digo que entrae os primeiros 1.000 millóns, non? E creo que deso hai moi pouco, non? De pesetas, claro. Bueno, en calquer caso, o Bloque, ti como ves o que vai pasar ca... Pois eu teño a sensación de que moita xente o plantexaba como unha especie de asamblea de Riazor, segunda parte, que tiña que haber un punto de inflexión en este momento no BNG. Eu creo que perderon a oportunidade. Como ben están dicindo os analistas políticos hoxe, creo que o BNG camiña por un fío moi perigoso. Decía Domingos que non hai posibilidade de decisión, eu non o teño tan claro, probablemente non do profesor Beiras, pero si de xente moi significativa dese partido. Dá má sensación de que todo continúa exactamente igual, é un pouco o que pasa no BNG, é un pouco como un bucle, como el día da marmota, sempre se repite o mesmo. Eu non sei cales son as alternativas que xurden, os cambios de políticas que xurden despois desta asamblea para que todos estes votos que estiveron perdendo os poidan recuperar cara ás próximas autonómicas. Dame a sensación de que o proxecto do BNG está caduco. Eu sei que hai moita xente do PG que lle molesta que se digan este tipo de cousas, pero a meu modesto análise eso. Dame a sensación de que tanto Encontro Irmandiño como Máis Galicia, a pesar de que tiveron un empate técnico, como decía o profesor Beiras, saben que teñen pouco que facer porque a UPG probablemente utilice a aritmética e poña os seus cuadros pois a mandar. O teñen complicado, non me dá a sensación de que teñan moitas ganas de travesía do deserto, pero sí persoas moi importantes dentro da organización que teñen decidido deixar esa organización, non? Adriana, ti como ves? Bueno, yo creo que hay varias cosas aquí, ¿no? Por un lado, yo creo que a mí me quedan dudas después de todo este proceso de si realmente vaya a haber una renovación, ¿no? Creo que todo el mundo está de acuerdo en eso, de si va a haber una renovación del BNG, ¿no? Parece efectivamente más de lo mismo, aunque es verdad que todo este movimiento reformista, digamos, empezó a manifestarse por lo menos de cara al público recientemente, ¿no? Entonces lo que consiguieron en términos de votos yo creo que estuvo bastante bien por ser digamos, un movimiento público tan reciente, ¿no? Y ahora no me refiero al hecho de que Encontro Irmandiño y Máis Galicia siempre estaban ahí, ¿no? Pero realmente manifestarse públicamente con esta vocación de reforma, yo creo que esto es algo más reciente, ¿no? Bueno, la elección de Beiras también pienso que, bueno, que él ha tenido un papel muy importante dentro del partido, pero hacen falta más personas como él, pero de otra edad y con vocación reformista, ¿no? Que creo que es lo que este nuevo movimiento intentaba conseguir, ¿no? Y creo que de momento no lo ha conseguido. Yo creo que el BNG necesita realmente rearticular su proyecto porque en las últimas elecciones donde realmente podría haberlo tenido bastante fácil para ganar, ¿no? Y para poder ganar por lo menos más votos de los que ha ganado, hemos visto que no logró hacer que su proyecto sea creíble como alternativa, ¿no? Y esto es algo que le pasa al bloque desde hace un buen tiempo, ¿no? Se va perdiendo votos o por lo menos no va creciendo con el número de votos. Sí. Y también otra cosa es que a mí, entre otras
propuestas, ¿no?, de articular eso. Yo creo que el BNG puede tener un papel muy importante en representar esta identidad galega que ha cambiado y que ahora tiene muchas más facetas de lo que tenía históricamente, ¿no? Y creo que por eso tiene que reformarse. Había hace tiempo un chiste que decía que circulaba por ahí, que decía que el BNG tendría que contratar al publicista de Gadis, ¿no?, que el Gadis ha hecho más por construir la identidad de los galegos con estos mensajes de vivamos como galegos que el BNG, ¿no? Yo creo que más allá de más allá de las anécdotas, creo que hay algo de verdad en eso, fuera de Gadis, ¿no? Pero más allá de las anécdotas hay algo de verdad en eso, en que realmente el BNG ahora no es reconocido como un proyecto político que pueda representar a una parte más amplia de los galegos, ¿no?, de los gallegos. Y finalmente, bueno, yo me alegro porque Francisco Jorquera, entre todos, haya salido como candidato a la presidencia, porque dentro de lo que es la UPG a mí me parece un hombre razonable y con un discurso muy bueno, muy bien articulado por lo menos, ¿no? Entonces, y además con bastante capacidad de convencer, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, siendo lo que es la UPG, yo me declaro bastante contenta, ¿no? Hablaba Dina un poco de la imagen que proyecta el Bloque Nacionalista Galego. Nosotros, bueno, hacíamos la gamberrada durante la entrevista y poner un poco esos comentarios que están en la página web. En el caso de la página web de la Voz de Galicia son bastante comunes, es un poco el tono de que no se ha entendido muy bien qué ha pasado en la asamblea de este fin de semana, que sigue sin haber una conexión estrecha con los derroteros que está intentando tomar el bloque, el desencuentro con la sociedad que finalmente ha llevado al bloque a ir perdiendo sucesivamente apoyos electorales. ¿Queda resuelto o siguen sin resolverlo? Vamos a ver, unha cousa que esquecemos ás veces é que a forma de organizarse un partido influye profundamente na mensaxe que transmite. O bloque non se dá conta de que é moi difícil no modelo de democracia que temos funcionar como un frente que no fondo é como unha especie de coalición de partidos que non teñen unificado o seu obxectivo final. E, por tanto, digamos que o partido suministra dúas medicinas contradictorias. Aquela que leva electoralmente, ou sea, que fai necesario o bloque como instrumento electoral, e aquela que fragmenta o que sale elexido en función das corrientes que conviven dentro e das oportunidades que se dá a esas corrientes para bloquear o sistema, pero non para renovalo nin para cambiar. A idea de que o frente, porque claro, o frente é unha idea moi antigua, e xurde fundamentalmente nos países independentistas de África, especialmente nos de fala portuguesa, o Frelimo, bueno, e exitosa en estos momentos, en algunos países, en estos é momentos, exitosa sempre que hai un enemigo moi grande, moi común e que non exixe matices. É o caso do que decíamos cando estábamos na universidade, coincidíamos nas mesmas manifestacións, claro, a xente de moi distinta. Por qué? Porque tiñamos unha ditadura en frente. Pero falta a ditadura e a xente empeza a ter diversidade de criterios. E canto máis cerca estar de poder, esas diversidades de criterios son máis decisivas e máis disgregadoras. E, por tanto, o bloque ou se plantexa de unha vez a súa reconversión nun partido, eu creo que era a teoría cara onde iba Quintana, ou do contrario, está xogando con dúas estrategias que son contradictorias entre sí. Unha estrategia electoral relativamente fácil porque permite tocar un espectro amplísimo de posibles electores, e unha estrategia que impide ter estrategias comuns e xerarquizadas perfectamente establecidas como partido a hora de administrar ese capital. Ten boas minas, pero non ten vos administradores. Bueno, veremos cómo evoluciona efectivamente el Bloque Nacionalista Galego y finalmente cómo evolucionan esos apoyos electorales en cuanto se produzca la siguiente convocatoria, que todo hace apuntar que será en el transcurso de este año. Se hablaba de octubre, ahora parece que también será de noviembre. En cualquier caso, sabremos entonces si este cambio que ellos creen que han introducido conecta con el electorado, o si no, o si sigue un poco la tendencia que venían viviendo en los últimos tiempos. Bueno, Mariano Rajoy se ha convertido hoy en uno de los protagonistas involuntarios de la actualidad. Antes de empezar este programa, la práctica totalidad de las páginas web informativas de periódicos españoles abrían con la metedura de pata de Mariano Rajoy. La poníamos antes, la compartíamos con Francisco Jorquera, ese comentario que hacía a su homólogo finlandés al respecto de la reforma laboral. Lo vamos a recordar.
La laboral me va a costar una huelga general, decía Mariano Rajoy. Vamos a hablar enseguida con José Manuel Sánchez Aguión, que es el secretario general de Comisiones Obreras aquí en Galicia, pero antes, José Luis, ¿qué ha hecho Rajoy? Bueno, vamos a ver, primero hai que decir aquí, hai que recordar unha cousa. Isto está pasando cada vez a máis xente. Sí. Xa sabemos que ti estás completamente en desacordo. Eu estou totalmente en desacordo de que se utilicen as conversacións privadas e reservadas como un mecanismo de información. É dicir, cando eu facía política, é certo que como empezan os contos así hace muchísimos años, ti estabas nunha mesa, por exemplo, antes de iniciarse un consello, estaban as televisións grabando por ali e tal. Podías ter a absoluta seguridade de que o que dixeras nese tramo ou non se gravaba ou era off the record total. E no meu tempo non se filtrou ninguna cousa, non porque non as tuvera. De tal maneira que ese era, eu creo que é unha maneira leal de entender a información. Porque, claro, os políticos de vez en cuando fan un corte e fan vida privada, ou fan vida amistosa. E se nós collemos eso e o trasladamos á información política, estamos falseando a situación. É dicir, Mariano non pensa que hai que facer o que o seu asunto merece unha folga xeral. O que ele está resumindo, como nós resumimos cando falamos de política nun bar, está resumindo un proceso largo que está traducido por un intermediario a unha frase que se entende perfectamente o que quere dicir, pero que non di o que quere dicir. E, por tanto, eu creo que non hai dereito a utilizala así. E hai outra lección que ten que levar Mariano. Non vale a pena estar calados moito tempo porque estropeala nunha sola vez. Estar calado 2 meses ou 2 meses e medio e de repente, por unha frase fora de contexto e tal, ala vai todo o silencio e toda a discreción, de tal maneira que acaba de pasar dicindo que pensas. Vamos a esperar un momentino. Es que teño a José Manuel Sánchez aquí ao outro lado do fío telefónico. José Manuel Barreiro estaba facendo unha lectura da forma de como chegamos a enterarnos deste comentario, pero eu non sei, antes de nada, boa noite, José Manuel. Hola, boas noites. Bueno, eu non sei se está tan perplexo como a nós como consecuencia deste comentario de Mariano Rajoy. Sí, moi perplexo e con un poquinho de indignación. Eu coincido co señor Barreiro que os políticos deben de cuidar o que dicen, onde o dicen e como o dicen. Pero esa é a súa responsabilidade. Eu me quedo co que dice. E o que dice é que o aventura unha reforma laboral dura e parece que imposta. Nos fai xa bastantes días que vivimos demandando que se sente con nós, que nos diga cal é a proposta que ten e, por todo caso, esgotar todas as posibilidades de negociación. Xa amosamos a nosa vontade e creo que nas últimas datas así o demostramos, non? Nos parece que é aquí e que os interlocutores sociais onde debe de facer as propostas e, en todo caso, non trasladar. Parece que é unha costume tamén dos dirixentes políticos que se reservan para decir fora ou ven en periódicos ou ven en declaracións a outros medios de comunicación do estranxeiro o que logo non dicen aquí, non? E que nos aclare, porque non entendemos ni sabemos cal é as súas propostas. Se atendemos o que dice Guindó son unhas, se o que dice Montoro se outras, e se o que non dice el que non sabemos, pois e nos atenemos a que pon por diante unha movilización social. Pues, creo que un presidente do goberno que ten que fazer é crear as condicións para evitar precisamente o conflito social, non para provocalo, non? Os obreiras tiñan a sensación de que efectivamente esta era un pouco a idea que había no Partido Popular, no goberno, neste caso, que todo este proceso inevitablemente vai conducir a unha folga xeral? Home, desde logo, se a medida que propoñen é seguir profundizando na reforma laboral e seguir recortando dereitos laborais, xa precarios dereitos laborais que temos, pois desde logo parece que o conflito social pode estar servido. Nós xa amosamos, en todo caso, a nosa vontade e o noso compromiso para poñer en énfasis o problema real que ten este país, que son 5.400.000 parados e que exigen, creo, por parte de todo o mundo un esforzo e fundamentalmente dos gobernantes. Nos estamos dispostos a sentarnos na mesa e a buscar saídas porque está demostrado que as reformas laborais non sirve para resolver o problema importante que ten neste país. O único que produxe a última reforma laboral foi 1,5 millón de parados máis no conxunto do espacio do Estado. O que pode actuar sobre o empleo, e deso nos gustaría tamén falar, investimento e os estímulos públicos da administración pública, que nas últimas propostas que dan feito o goberno non atopamos ninguna. Queremos falar deso e en función delo, bueno, pues actuar e como se actúa sobre o mercado de traballo para generar
emprego, para generar actividade económica e que se genere postos de traballo. En calquera caso, xa para rematar e voltando a esas sorprendentes declaracións de Mariano Rajoy, de algún xeito sintense estafados polo presidente do goberno, que públicamente apela constantemente á necesidade de chegar a acordos? Pois eu diría que sí, que xa pode ser a palabra unha certa estafa e unha falta de respeto aos interlocutores sociais, porque yo demandamos conxuntamente as organizacións sindicais e a patronal, bueno, pues cando lle diriximos os acordos. Yo volvimos a demandar cando firmamos os acordos de negociación colectiva que nos sentara e que nos diga cal é a súa proposta e cales son as posibilidades ou, en todo caso, o marco do diálogo social que nos ofrecemos para intentar que se produzca unha reforma de xeito negociado, pero unha reforma que non siga precarizando máis e condenando máis a precariedade e ao paro a miles e miles de traballadores no noso país. Ese non é o punto. Perdón que interrumpí a última frase. Xosé Manuel Sánchez Aguión, secretario xeral de Comisións Obreiras, moitísimas gracias por atendernos esta noite. Queríamos compartir un pouco cal era a impresión de Comisións Obreiras por estas sorprendentes declaracións de Mariano Rajoy. Moi boa noite. Gracias a vostedes e boas noites. Bueno, Rafa, que impresión tienes tú? Primeiro decir que non eran declaracións, senón que era unha conversa privada con, creo que co primeiro ministro... Perdona un momento, que es que me dices, perdona que te interrumpa, está compareciendo en directo ahora Mariano Rajoy después de esa cumbre europea. Saben que hoy se celebraba una cumbre en la que por primera vez participaba el presidente del gobierno en calidad de tal, Mariano Rajoy, y esta es la comparecencia en directo, lo que está sucediendo en estos momentos en Bruselas. Y lo he explicado, la negociación que ha habido recientemente entre sindicatos y empresarios que hace que los salarios no queden vinculados por primera vez a la inflación. Esto era una demanda de hace mucho tiempo, de mucha gente en España y fuera de España, y creo que hay que valorar, y creo que también que no ha sido ponderado suficientemente el acuerdo valiente que han adoptado los sindicatos y las organizaciones empresariales. También quiero decir que en el mes de febrero, dentro de este capítulo de reformas, presentaremos en España una reforma del mercado laboral con el objetivo fundamental de crear empleo en nuestro país. Y también en próximo tiempo la ley de emprendedores para ayudar a las pequeñas y medianas empresas en su trabajo y en su función social de generar bienestar, riqueza y empleo. Por tanto, son necesarias medidas de consolidación fiscal, reformas y, tercero, de liquidez. Es decir, de nada vale hacer un gran esfuerzo de control del déficit público y hacer reformas porque eso no produce efectos en un tiempo muy corto. Es decir, todas estas cosas que estamos poniendo en marcha y las que vamos a aprobar a lo largo de las próximas fechas no producen efecto en los próximos 15 días. Es decir, este año va a ser un año complicado. Bueno, la comparecencia en directo de Mariano Rajoy, van a estar pendientes nuestros compañeros de control. Si dijera algo importante volveremos a conectar con él, y estamos escuchando simplemente un fragmento, pero daba la impresión de que estaba intentando justificar lo que había sucedido un rato antes. No sé cuál fue la pregunta exacta del periodista, pero tengo la impresión de que estaba intentando poner paños calientes a lo que acababa de pasar. Rafa. Me daba a sensación de estar escoitando a Krugman, que ahora cando decía necesidade de liquidez tamén, e non solo de bueno, porque este é o último discurso este, non? Claro, porque cambiou, ahora parece que mudou un pouco o discurso. Parece ser que este venres imos ter a reforma financiera, en febreiro imos ter a reforma laboral e logo imos ter a lei de emprendedores. A mí dá a sensación de que ven un período, por desgracia, de grande conflictividade social, que vai seguir, como está anunciando, con esta recesión que imos ter este ano do 0,5%, pois imos estar moi cerca dos 6 millóns de desempregados. Non sei hasta que punto o sistema español pode aguantar unha carga de 6 millóns de persoas sen traballo, non? Ben, repito, un período de conflictividade social e dá má sensación de que as políticas de recurtes non son a solución para fomentar precisamente o emprego, que é o que está demandando como primeiro problema esta sociedade. Adina, me interesa volver al asunto de la huelga en general. ¿Qué te ha parecido? Yo creo que yo he defendido alguna vez aquí esto, ¿no? Que creo que no se debería prohibir nada de esto, ¿no? Ahí discrepo con José Luis, ¿no? Yo creo que no se debería prohibir el hecho de que los periodistas puedan reproducir este tipo de declaraciones, porque otra vez estamos viendo que se está tratando de una declaración política. Otra vez no está diciendo algo anecdótico, no está diciendo algo sobre su mujer, ¿no? Sino que está diciendo algo que tiene relevancia política importante, y cuando se trata de un espacio público y un espacio político como el de la Unión Europea, porque estaba ahí en una cumbre de la Unión Europea, pues yo creo que todo lo que dice ahí lo dice en un papel político. Y como mucho, después de todo esto, Mariano
Mariano Rajoy va a aprender a estar más atento a estas cosas, ¿no? En lo que sí estoy de acuerdo con José Luis es que debería haber hablado más, meter la pata más antes, porque si mete la pata más antes, entonces esto pasa desapercibido. Pero fuera de eso, ahora para ir un poco y estar un poco más serios, yo creo que lo que ha dicho, ¿no? Obviamente la lectura que hacen los sindicatos, y yo creo que es una lectura correcta, es que en esto lo que está diciendo es que va a utilizar su posición de partido con mayoría absoluta en este momento para pasar la reforma laboral, haya o no haya consenso por parte de la sociedad, ¿no? Yo creo que se ha apurado un poco con esa declaración, considerando que en la reforma financiera ha tenido o ha logrado ese consenso, por lo menos ha podido dar la imagen de haber logrado ese consenso. Desde mi punto de vista, los sindicatos han estado un poco tibios en eso, no sé qué en las demandas que han hecho, pero bueno, en esto está diciendo voy a pasar de todo, ¿no? Voy a pasar de si hay o no hay consenso, y en una cuestión tan importante como es la reforma laboral en este momento, porque puede estar en juego de si se va a crear empleo o no se va a crear empleo en los próximos años, yo creo que es fundamental escuchar más voces y estar atento a lo que dicen las fuerzas sociales en este tema, porque hemos visto que hasta ahora las medidas que se han tomado no han sido necesariamente acertadas, por lo menos desde el punto de vista de incrementar la productividad y de volver a crear empleo, ¿no? Entonces yo creo que además al decirlo en ese contexto también está haciendo otra cosa, está diciendo otra vez estoy haciendo bien los deberes porque está en la Unión Europea y aunque me cueste una huelga general, ¿no? Yo voy a hacer bien los deberes y voy a ser un buen estudiante de la Unión Europea, que a mí ese discurso es algo que me molesta un poco, porque yo creo que el discurso de España y de los dirigentes de España en este momento debería ser un poco distinto. No vamos a hacer bien los deberes, sino tener cierto peso político para defender de que España es un caso particular que necesita en este momento, y de hecho estamos viendo que Durão Barroso estaba haciendo esta declaración los otros días, el día pasado, el día de ayer, de que iba a pensar otra vez de si el déficit se pueda aplazar para España. Claro, cambiar los objetivos de déficit. Esto es algo que yo esperaba por lo menos oír de Mariano Rajoy, demandando esto en Bruselas o por lo menos argumentando que es necesario para España. Y es algo que no hemos visto. No hemos visto solamente la intención de ser un buen alumno en la Unión Europea. Eu que creo que o Goberno de España fixo o seu programa ca súa vontade de cumplir o programa que lle están impoñendo da Unión Europea. Eso é así, é dicir, e no fondo estas declaracións pilladas ou, bueno, entendo que roubadas non, porque eses cumios de xefes de Estado e de Goberno funcionan, é dicir, entran as cámaras para gravar o que lle chaman uns mudos técnicamente, non? Vímolos moitas veces, antes de que se senten na mesa, autorízase a entrar os xornalistas, cámaras neste caso, por suposto de que a cámara leva a gravar uns mudos, non é off the record. Non é off the record en ningún momento. Non leva o micrófono aberto. Poden levar o micrófono aberto. Se se chaman mudos, iba a decir. Exactamente. De todos os xeitos, vou permitir opinar, que decir, probablemente non ten que ver a situación de cando ti falabas de hai 20 anos ca cultura periodística e política que temos neste momento, que decir, estamos falando efectivamente dun contexto no que se están xuntando líderes políticos de toda Europa, no que se están facendo comentarios e no que, además, se les sabe que hai unha ansiedade informativa neste momento, non? El ten o seu momento posterior para falar con privacidade dos asuntos que queira, que dura ademais varias horas e pode intercambiar, ter bilaterais e facer ese tipo de comentarios noutro momento. Eles saben perfectamente que nese momento hai fotógrafos e cámaras ali entrando e que graven ou non o que están dicindo, si o poden escoitar perfectamente e reproducilo a outros compañeros xornalistas, non? Que por aí empezan moitas veces as noticias e por aí se teñen armado. Nunca hai un testigo do que lle di Tony Blair a Chirac ou, bueno, na miña época era naquel momento, non? Nunca hai un testigo, un xornalista e tal, pero moitas veces esas noticias construínse cando entra un cámara, ve un xesto, escoita unha resposta e eso sí desencadena unha noticia que neste caso é importante e que ademais non se sae tampouco moito do que xa dixo Dolores de Cospedal, non? Que se iban a tomar medidas que iban a provocar movilizacións sociais, é dicir, e iso o discurso é o mismo, é dicir, tampouco é tan novidoso o que está dicindo, non? Y además, más allá del discurso político que pueden dar los políticos, que muchas veces es un discurso preparado, es normal que a la ciudadanía y a los periodistas como les interese, pero les interesa además averiguar otro tipo de información que sea más real. Informativa, eu son unha persona que cree que a información é un dereito democrático fundamental e que entre os pés sobre os que camiña a democracia camiña sobre un sistema mediático plural avanzado. O único que digo é, primeiro, ese era claramente un espacio reservado. Quero dicir que é o de tomar café ou de facer un alto.
Se isto se sigue producindo, a política terá plenísimo dereito a facer eses espacios reservados. E non habrá nin imágenes, ni mudos, ni nada. Entón nos pondremos cada uno en su postura, e cando le hablo, e cando non le hablo, non le hablo. Pero a mí pareceume ver que era a sala do propio Consello Europeo, non é unha cafetería. A sala do Consello Europeo, antes de tomar asiento, fanse esas imaxes e autorizas a entrada da prensa. Pero entonces o que hai que facer é que non as autorizarán. Porque, claro, esa é unha cosa. Ou que non lle chamen mudos. A segunda cuestión é que non se transmite eso, porque eu estaría de acordo en que se transmitise se se transmite todo. Pero o periodista sí se permite sacar A e non sacar B. É dicir, que o periodista se lle olle dicir unha xenialidade a Mariano Rajoy non a saca. Solo saca o que lle produce nun momento determinado este efecto extraordinariamente unha tormenta nun vaso de auga. Pero casi sempre é información política. Non, pero a información política quere dicir, se o periodista ten dereito a seleccionala, o político tamén. E, por tanto, dá o que quere, o que non o dá, cerra a porta e te quedas del lado de fuera. E do fondo do asunto, que che parece? E agora do fondo do asunto. Vou facer unha cita a min mesmo. Bueno, estábamos aproximadamente, eu creo que xa coas eleccións convocadas, pero ainda non estábamos en campaña, debíamos estar chegando á campaña, por tanto, estaba falando de hai mes e medio ou 2 meses. E eu escribí un artículo que decía: cando se convoquen as primeiras folgas xerales, eu non estarei nelas. E o meu argumento era tan sencillo como isto. A forma en que están o conxunto dos partidos, o conxunto dos sindicatos e o conxunto de tal acosando o goberno e derribalo para xenerar unha maioría absoluta, fai prever que vai haber unha política de dereitas. E, por tanto, cando despois digan pero como pode o goberno de dereitas con maioría absoluta facer unha política de dereitas, eu direi, hombre, ese era o mandato que trae, porque era o que estaba dicindo. De tal maneira que o que dixeron sempre sobre o tema da reforma laboral era que era necesario, que iban a dar un plazo, que por certo xa o rebasaron varias veces, para facer esa reforma, e que se non había os acordos pertinentes sobre a profundidade, que mantuveran a profundidade da reforma dentro do maior acordo posible, que primaría a profundidade da reforma sobre o acordo. Que o goberno gobernaría. Que é o que acaba de decir Mariano Rajoy. Entón, non podemos coller e montarnos nós mesmos nunha contradición. Como que parece que Mariano Rajoy acaba de decir algo que non dixera antes. Leva 6 meses. Pero la sorpresa es que los sindicatos no habían introducido esta variable de momento en las negociaciones. Es que a mí lo que me llama la atención es que el papel que han jugado los sindicatos en las últimas semanas es de conciliación. La semana pasada veíamos esa firma con la patronal. Aquí estuvo presente Manuel Lago, con tertulia habitual, que es economista de Comisiones Obreras, incluso valorando el papel que estaba jugando el actual presidente de la patronal. Os mudos en as cafeterías tamén o meten. Ou ti pensas que os sindicatos nunca dixeron si van así nos van a obligar a hacer unha huelga general? Non só dixeron nos mudos, senón que dixeron nos non mudos. A ver por que o sindicato pode manter a reserva de decir eu eso dixeno, pero a miña declaración é esta outra. E o goberno non. Os sindicatos teñen clarísimo, e dino todos os días, que se siguen forzando esta situación, entraremos en la huelga general. E a razón pola que o dudan non é porque pensen que o goberno sino por interés propio. Senón porque as experiencias das dúas últimas folgas xerales son tremendas para os sindicatos. E eu creo que o volvería a ser unha terceira. Non é o mesmo facer unha folga xeral contra a esquerda que facela agora contra a teórica dereita. Pero a ciudadanía está claro que ya no se cree el milagro de que me pueden mantener el trabajo, subir el sueldo, no sé qué tal. Eso ya no se lo cree. Nosotros, un poco a raíz de esta declaración de Mariano Rajoy, hemos planteado una pregunta en la página web de La Voz de Galicia, que es la siguiente. ¿Cree que Rajoy está abordando bien la crisis económica? Una pregunta que pueden votar todavía, tiene ya un resultado previo, pero no se lo quiero adelantar. Después, al final del programa, les diré lo que piensa la gente que está participando en esta encuesta sobre la estrategia política y económica de Mariano Rajoy. Tenemos que irnos a publicidad, pero ha habido noticias muy de última hora, de media tarde. Les hablaba antes también de esa decisión de Francisco Álvarez Cascos de adelantar las elecciones. Bueno, adelantarlas tantísimo que en realidad no lleva ni un año de gobierno. Va a hacerlas coincidir con las andaluzas. Exactamente. Va a hacerlas coincidir con las andaluzas como consecuencia de que no ha sido capaz de sacar adelante los presupuestos. Habla de complot entre el Partido Popular y el Partido Socialista, pero lo vamos a ver después de la publicidad. Por último,
último tramo del programa de esta noche y decíamos que a media tarde conocíamos que Francisco Álvarez Cascos, presidente de Asturias, decidía disolver el Parlamento y convocar elecciones anticipadísimas después de que no fuera capaz de aprobar los presupuestos. Decía esto. Sin ninguna concesión al pesimismo y como ejercicio de coraje y de responsabilidad, he considerado que lo mejor para Asturias es la convocatoria de unas elecciones autonómicas anticipadas. Hoy se inician los trámites legales para esa convocatoria. Bueno, declaraciones de Francisco Álvarez Cascos y hay varias preguntas posibles, lo comentábamos aquí. No está muy claro si Asturias tiene, suponemos que lo habrá consultado, la potestad de disolver el Parlamento Autonómico y después, políticamente, ¿qué va a suponer para Cascos esto, José Luis? Bueno, vamos a ver, a primeira pregunta non a sei responder porque non mirei o tema, non? Eu tiña a idea de que non tiña aínda a facultade, pero estou seguro de que Álvarez Cascos, que ten unha larguísima trayectoria política, antes de dar este paso, preguntou se podía disolver. Vamos a ver, este é un suposto clásico de disolución anticipada, que é un partido que gana as eleccións, non consigue formar maiorías, ten unha minoría acusada, e non consigue facer pactos puntuales con ningún dos partidos que están presentes. Incluso ten a sensación de que os outros están aliándose para facelo caer. E, por tanto, en vez de esperar a que se produza un desmoronamento desta minoría exigua que está gobernando, desta maioría exigua que está gobernando, pois fai un adelanto electoral. O problema que ten solamente isto é, ten dous problemas esta decisión. A primeira é que se produce moi rápido. De feito, hai moitos regímenes constitucionales que adían un pouco a capacidade de disolver. Usted pode disolver a partir do primeiro ano ou tal, pero aquí levamos 5 meses e, por tanto... Que increíble. Claro, isto é casi, decíamos no corte anterior, é casi unha segunda volta das eleccións anteriores. Levan 4 procesos electorais, levaron os asturianos en 10 meses en plena crisis. E o segundo é que el monta un tinglado con ese partido novo e el tiña que haber previsto que esta era a máis razonable das salidas. E, por tanto, un bo político non debera haber aceptado o goberno neste caso. Debera haber deixado que os outros o deran ou debera haber deixado ir a unha segunda volta antes de coller o goberno. Pero non vale esta cuestión de decir yo me lo monto e ahora meto todo isto nun conflito institucional de gran envergadura. O que sí é certo é que non se lle pode negar unha certa legitimidade para facelo. Entonces, ahora mismo, imos ver unha cousa sobre que eu non me pronuncio, porque eu pronunciei-me, non me pronunciei en público, pero pronunciei-me en privado e a mí non me importa nada equivocarme, eu pronunciei-me sobre a imposibilidade de que Álvarez Cascos chegara a ganar unhas eleccións e ganounas, e, por tanto, non estou seguro de que agora os asturianos fagan o que debían de facer, que é resolver este asunto e volver un pouco á política tradicional. Pero me temo que non estamos en capacidade de afirmar isto. E se Álvarez Cascos sale con 2 ou 3 diputados máis, estaremos na mesma situación. E outra vez fará eleccións, pero xa coincidindo con esas xerais que se van a adelantar. Eso xa é moi complicado. Ou coas galegas, podían coincidir coas galegas, Rafa. Eu creo que Álvarez Cascos ten legitimidade toda para facer este adianto electoral, evidentemente. Se os presupostos teñen que prorrogarse e non pode facer os presupostos que el considera acordes para as necesidades da comunidade do Principado de Asturias, o lóxico é convocar eleccións, pero que non é normal que en tan pouco tempo os asturianos teñan 4 procesos electorais, aparte, en época de crise, co custe que ten todo isto, dá imaxen de provisionalidade, de non poder facer proxectos a medio plazo para esa comunidade. Estou con Xosé Luis Barreiro, que en pura lógica o que teñen que facer os asturianos é volver un pouco o sistema tradicional de partidos, porque se ve que isto non funciona. Aparte, decir que Álvarez Cascos, o seu partido, coa marca Foro España, tamén presentouse as legislativas, non? Bueno, tengo que apurar un poquito porque quería reproducir una conversación, por lo menos lo que se dijeron hace unos cuantos años el entonces presidente del gobierno, que era Adolfo Suárez, y Tejero, cuando tomó el Congreso de los Diputados. Lo vamos a ver enseguida, pero antes, una de las noticias de las últimas horas es esa quiebra brutal de Spanair, que como saben ha dejado en tierra a miles de personas y en la calle a todos sus trabajadores. Teníamos por una pieza, pero me interesa mucho las declaraciones que ha hecho esta tarde el vicepresidente de Ryanair al respecto de la situación que se abre con Spanair y de la situación en algunos aeropuertos gallegos. Vamos a oírlo.
They built airports that none of the customer airlines wanted. They spent over €1 billion on the terminal, the new terminal here in Barcelona. The number of passengers now, with the demise of Spanair, is less than when they had Terminal 2 on its own. Now, La Coruña and Vigo, the two airports in Galicia with declining passenger numbers, are getting new terminals because the former Minister for Fomento, Mr. Blanco, is from Galicia. Bueno, creo que merecía la pena poner el corte de este buen hombre porque dice una serie de cosas al hilo de la quiebra de Spanair que yo no sé qué te sugieren, Adina. Bueno, yo creo que el análisis tiene parte de razón, ¿no? Efectivamente, en España parece en muchos sentidos que la construcción de terminales... Es gracioso que venga de Ryanair teniendo en cuenta que ellos están viviendo gracias a las subvenciones que les están sí, dando. Eso es cierto, pero yo creo que todo esto de la ampliación, digamos, de las líneas de bajo coste ocurrió en un periodo determinado, ¿no? Cuando realmente se socializó, digamos, la posibilidad de viajar, ¿no? Cuando se hizo accesible a muchas más partes de la población de lo que era tradicionalmente, ¿no? En esta situación salieron las aerolíneas de bajo coste y durante un tiempo fue una especie de burbuja también. Parecía que todo el mundo podía viajar, que se podía viajar a bajo coste y que todo esto era sostenible, era un modelo que se podía sostener, ¿no? Yo creo que no le falta parte de razón porque realmente muchas veces parece que las decisiones que se han tomado en relación con construcción de infraestructuras, incluido la construcción de aeropuertos y terminales en España, ¿no? Han seguido a veces más criterios, digamos, de promover una región determinada o de, como decía aquí un poco anecdóticamente, ¿no? De dónde es el ministro de Fomento, pero no tanto los criterios económicos y de lo que es la productividad real de la existencia de un aeropuerto. Ahora, yo creo que la productividad de un aeropuerto sí que se tiene que balancear o equilibrar con lo que es también la necesidad de promover o de conectar una región determinada, como en este caso es Galicia, pero no creo que se hizo de forma realmente adecuada en Galicia en el momento en que se decidió construir, por ejemplo, 3 aeropuertos, cuando era mucho más eficiente poder construir un solo aeropuerto y tenerlo muy bien conectado con las 3 ciudades con un sistema de infraestructura distinto. Bueno, señor Rosling, entra efectivamente un debate que está abierto aquí en Galicia, pero con respecto a la quiebra brutal de Spanair, con ese procedimiento extraño en el que la gente se enteró cuando iba a coger el avión de que ya no podía, en teoría dice la compañía porque ya no tenían dinero para combustible, pero parece que del proceso ni siquiera se enteró la ministra de Fomento, que creo que anduvo buscando a los ejecutivos de Spanair para que le dieran una explicación de lo que estaba pasando. Domingos. Eu creo que é moi lamentable, non, todo o que está pasando e hai unhas reglas claras para estos casos porque aquí hai moitos pasaxeiros que están perxudicados, non, que ao final é o que queda nunha situación máis indefensa, non, xunto cos traballadores. Había pasaxeiros, estivemos escoitando testimonios todos estes días, xente que tiña que coller un voo pois ao mellor para casarse, xente que tiña que viaxar pois para ir a feiras internacionais e todo isto, toda esa xente queda na estacada e, en fin, hai que aplicar todos os mecanismos de sanción que corresponden nestos casos, teñen que ser compensados, pero eu creo que a moita xente pouco lle vai arreglar, é dicir, as compensacións poden chegar tarde, pero creo que habería que ir a un mecanismo máis áxil para cando ocurran este tipo de cousas, non? É dicir, había que ter previsto un sistema moito máis flexible para que nun momento que unha compañía non pode operar que teña que ter os instrumentos necesarios pois para que a xente non quede tirada en aeroportos e poda seguir coa súa vida normal. Un expediente que creo sancionador de 9 millóns de euros. A ver, eu estou benévolo. Esta é unha mala maneira de suspender pagos, pero eu creo que non tiñan outra, vamos, de entrar nun procedimento concursal, pero eu creo que non tiñan outra posibilidad. Porque isto porque se produce así. Producese así porque a compañía Spanair primeiro fora crecendo de unha maneira subvencionada e un tanto artificiosa fora do comercio. Por tanto, os mismos que van a sancionar, por decirlo así, en términos de políticos, son os mismos que construíron o monstruito, non hai moita razón. 150 millóns de euros. Habría que supoñer que a ministra de Fomento ten información de todo eso, e por tanto non era unha situación tan desconocida. Desde que a compañía entrara en situación enormemente complicada, tamén abre unhas negociacións con Qatar Airlines. E as negociacións con Qatar Airlines, para que poidan seguir adiante, non se pode dar sensación de anormalidade na compañía. Se empezan a anunciar, mentras se está negociando, a posibilidade de que Spanair caia,
evidentemente acabase xa instantáneamente a negociación con Qatar. Eu creo que esa negociación con Qatar de boa fe creían os negociadores que podía dar frutos. E en cambio a situación era tan complicada que unha vez que falla a negociación con Qatar, calquera minuto que se aguantase eran millóns de euros encima do problema. E, por tanto, eu creo que é menor o conflicto que xenera nas cosas particulares, que ao final acaba a comprar outro billete ou voar un día máis tarde, que o que xeneraría en términos económicos unha quiebra feita anunciando, oiga, que vamos a quebrar. Estamos hablando de 2.000 y pico personas también que se quedan en el Lo paro. primero que se hace es vaciarse los aviones. No se puede hacer. 2.000 y pico personas en el paro. Aquí inevitablemente se quedan las personas en el paro. Es que tenemos que irnos con Marina. Y es una responsabilidad también de las compañías. Nos vamos a ir con Marina Chiaregato, que como saben, bucea durante el programa por las redes sociales, por la red, por internet, para ver qué está sucediendo. Yo creo que tiene cosas muy jugosas que comentarnos. Buenas noches, Marina. Hola, Fernanda, buenas noches. Cuéntame, ¿cómo ha ido la cosa desde la última vez que hablamos? Pues mira, mientras vosotros estabais hablando de cascos en la mesa, yo estaba buceando por internet y la verdad es que aparte de las últimas horas y urgentes que se lee por ahí, también ya empiezan a salir los comentarios. Por ejemplo, este que dice, al final resulta que Cascos tenía un contrato en prácticas. ¿A dónde llega la precariedad en Asturias? O por ejemplo, este otro que dice que Cascos convocó las elecciones tras sufrir un ataque epiléptico después de ver el logo de Madrid 2020. Bueno, ese último comentario nos lleva a nuestro siguiente tema, porque si Cascos es el tema de última hora en la red, el logo de Madrid 2020 es sin duda el tema del día. Podéis ver en vuestras pantallas dos logos. El primero, el de Madrid 2020, en que en realidad parece que se lee que es 20.020. Y entonces, por supuesto, da a muchísimos comentarios. Por ejemplo, este que dice, es muy bueno y muy realista. Igual en el 20.020 la ganamos. Logo ya tenemos y además tenemos mucho tiempo para mejorarlo, concretamente 18.008 años. Bueno, por supuesto, el autor del logo ha salido en defensa propia y ha publicado el otro logo que podéis ver en vuestras pantallas, que es el logo original, en el que no se lee 20.020, sino M20. No se sabe por qué el comité ha decidido cortar el logo. Bueno, pero la verdad es que las críticas no son solo a este logo, al 20.020, sino que también a otros aspectos del logo de Madrid. Por ejemplo, la I. Dicen que la I de Madrid parece que lleva una tilde. O, por ejemplo, también al dibujo que eligió el artista. Dice en internet que parece que son 5 monjas vestidas como los Power Rangers. O, por ejemplo, un local de alquiler de tablas de surf. Bueno, dejamos este tema y nos vamos a otro de los temas populares ahora mismo en la red. Es la historia de un cura catalán que ha invertido 200.000 euros en Nueva Rumasa. ¿Qué pasa? Que el dinero no era suyo, sino que de la parroquia. La inversión, por supuesto, no le ha salido demasiado bien, ha tenido que pedir disculpas y ha sido destituido. Ha dicho que necesitaba el dinero y todavía más dinero para las obras de la iglesia, pero la cosa no le ha salido demasiado bien y en internet se comenta muchísimo ese tema. Pero no me quería ir sin antes hablar de otro que es ahora mismo uno de los personajes internacionales del momento. Es este señor que podéis ver en vuestras pantallas. Se llama Marco Rubio y es la voz de los hispanos en Estados Unidos. Él es uno de los candidatos republicanos. Y una de las cosas que defiende ahora mismo y que está generando bastante polémica es la ley de inmigración. Él dice que el Partido Republicano no debería ser el partido anti-inmigración ilegal, sino que el partido pro-inmigración legal. El tema no le está saliendo demasiado bien. Bueno, a lo mejor le está saliendo bien, pero la verdad es que tiene muchísimas críticas. Por ejemplo, los inmigrantes ilegales, o por lo menos los inmigrantes latinos, lo están persiguiendo con pancartas que dicen «Hey Marco, nosotros no somos rubios». O por ejemplo, Marco Rubio, latino o Tea Partino, con alusión a que el Tea Party también lo está defendiendo a Marco Rubio. Bueno, no sé qué opináis de este personaje. Marina, muchísimas gracias. Yo del personaje tengo mi opinión, pero creo que lo de Madrid es lo que probablemente ha traído más cola, ya no solamente por los logos, que efectivamente pueden ser objeto de comentarios, sino por el hecho de que Madrid, en la situación en la que se encuentra el ayuntamiento, siga perseverando en la necesidad de presentarse a las Olimpiadas. Yo no sé cómo lo ves, José Luis. Mal, yo lo veo mal. En realidad ya lo vi mal antes. ¿Por qué? Porque Madrid no necesita en este momento una avalancha de inversión para reformar la ciudad como necesitaba Barcelona en aquel momento, ni nada. Y con todas estas bromas, que si el Teatro Real, las cosas que son del Estado, lo nacional, el aeropuerto, etc., Madrid se convierte en un pozo sin fondo en este tipo de inversiones. Hay un matiz. A práctica totalidade das infraestructuras deportivas xa están realizadas. Sí, pero xa están realizadas, pero tamén deben ser empieza bien, empieza bien, la candidatura empieza de maravilla, ¿no? Empieza muy bien. Y entonces, pues,
Yo ya sé que esto puede ser un negocio en un momento determinado, pero creo que España en este momento necesita ganar competitividad, ganar equilibrio territorial, etcétera, y no necesita una Olimpiada en Madrid, que Madrid se La verdad es que últimamente desde Madrid nos llegan algunas ocurrencias que nos dan mucho juego en esta mesa, porque recordarán, uno de los trending topics de los últimos días tiene que ver con la alcaldesa de Madrid, Ana Botella, esa alcaldesa la que no eligió exactamente el madrileño. Se le ha ocurrido una cosa que tiene que ver con el hecho de resolver los problemas que tienen las infraestructuras públicas de Madrid, los centros deportivos, culturales, etcétera, etcétera, como consecuencia de la crisis, que es tirar de voluntarios. Así que a nosotros se nos ha ocurrido hacer un off the record sobre esta historia. Poner a la gente a trabajar. Ese es el gran objetivo y por eso los madrileños han depositado su confianza en Ana Botella, eso sí, sin previo paso por las urnas. La alcaldesa junto a la presidenta de Madrid ya habían anunciado que darían trabajo. Para conseguir la creación de 200.000 empleos definitivos. Pero si creían que la concepción del empleo de Zapatero era una especie de chiste... Una persona cuando está formándose, está trabajando. Ana Botella va más allá y ha propuesto cubrir servicios públicos con voluntarios. Es decir, se ofertan puestos de trabajo, pero sin remunerar. Y es que Ana Botella ha sido desde su llegada al consistorio madrileño un soplo de aire fresco. Desde cuando toca hacer balance de las hectáreas quemadas en la capital... En la campaña 2010 se ha saldado con un resultado 47 veces mejor que la media anual. ¿Cuál es la superficie total que se ha quemado entonces este verano en la casa de campo? Pues se ha quemado 47 veces menos que el año pasado. Bueno. Hasta cuando hace un repaso de la geografía española. Como por ejemplo pueden ser Valencia, como puede ser Málaga o como puede ser Bilbao. Pero aunque Ana Botella sea innovación, también es tradición. Por eso, y ya van 3, Madrid se vuelve a lanzar a por sus Olimpiadas, aunque ni su propio logo se fíe mucho de sus posibilidades. Bueno, la singular Ana Botella, que yo creo que para otra cosa no sé si va a servir, pero para hacer este tipo de cosas, Adina, yo no sé cómo lo has visto, lo de esa propuesta de resolver con voluntarios. Sí, es de la misma categoría que el alcalde que jugaba a la lotería, ¿no? Son las soluciones estrafalarias a la crisis económica, quién sabe, a lo mejor funciona. Bueno, pues no sé cómo lo ves. Domingos, ¿te parece bien lo de los voluntarios? No, estás encantado, ¿no? Eu creo que unha cidade ten que ter os servicios que pode prestar e que pode pagar, evidentemente, pero non pagalos a coste cero porque os servicios teñen un precio, claro. Bueno, Ana Botella, una alcaldesa muy singular. Un placer compartir noche con los 4. Regresamos mañana a partir de las 10 menos 20, como siempre en directo. Por cierto, la primera parte con un interesantísimo reportaje de gallegos que han decidido buscarse la vida en Alemania. Seguro que están leyendo algunos de esos testimonios en las páginas de la web de las páginas de La Voz de Galicia y de la web. Pero nosotros hemos hecho nuestra particular aportación a este debate. Será mañana y luego mesa de actualidad. Sean felices.